Seus veráns en Porto do Son dende fai 9 anos, co seu inseparable amigo, o estilista Noengueras, empapándose da súa cultura e costumes, froito das cales xurdiu parte da súa creación. Para este desfile da colección Primavera-Verán inspirouse fundamentalmente na festa hortera do pobo, que atopa tremendamente frutífera. Noraboa e un forte aplauso ao gran diseñador Jordi Romegar e ao seu extraordinario estilista Noengueras.